Ola amigos, este é o cuarto vídeo no que imos facer o cuarto exercicio de autohipnose. Nos anteriores vídeos aprendimos a identificar o noso sistema de representación sensorial, a facer un ancla, a facer unha respiración completa e natural e a entrar en estado de trance. Neste imos a facer un exercicio para conseguir unha meta, que pode ser, por exemplo, deixar de fumar. Para lograr unha meta é necesario ter un bo autocontrol. E autocontrol é ter control do que se fai, e tamén intentar ter control do que se pensa e o que se sinte. Isto quere dicir que en moitas situacións o importante é que os sentimentos que te invadan non che dominen. Isto consíguese traballando o nosa mente. O que determina o autocontrol é a motivación. Por iso é importante identificar as cousas máis importantes para ti, para cada persoa. Por exemplo, no anterior exercicio que fixemos, conseguiches chegar á relaxación, porque fixeches certos pasos que te levaron a conseguir ese estado. Entón, cautinos, o que imos a lograr é que inducir ao noso inconsciente para que non nos traicione. Por exemplo, ti queres levantarte temprano pola mañán, pero hai algo que está aí, que é o inconsciente, que é o que te está impedindo que ti te levantes. Entonces, nos imos a ir directamente ao inconsciente a gravar o que queremos conseguir. Isto podemos facelo en 4 pasos. Entón, o primeiro que temos que facer é definir o noso obxectivo. E non pode ser un obxectivo xeral, ter que ser unha conduta que vai nos levar a conseguir ese obxectivo. Por exemplo, se eu quero estudiar un máster, o mellor o que tengo que facer son máis horas de estudo. Entonces, o que teño que intentar é convencer ao inconsciente para que faga máis horas, para que teña ganas de estudar moito máis tempo. No segundo paso, imos a seleccionar a nosa suxestión. Emilio Coué foi un científico francés que inventou unha técnica que consiste en seleccionar unha frase corta que temos que repetir para conseguir o noso obxectivo. Neste caso, por exemplo, para estudar, o mellor sería: quero estudiar todas as noites. A frase ten que ser corta, ten que ser imperativa, non pode ser dubitativa, quizáis ou podería, non, ten que ser imperativa. Quero estudar todas as noites. Vou a estudar todas as noites. O terceiro paso, lóxicamente, será o exercicio de autohipnose que o practicamos no vídeo anterior, e cando cheguemos ao estado de trance, que cando non podemos levantar o brazo, aí cando non podemos levantar o brazo é cando temos que meter a frase que dixemos antes, o que escollemos antes, que sería quero estudar todas as noites. Vas a repetirte varias veces esa frase e vas a disfrutar da sensación mentras ti dices esa frase. O sea, hai que estar nun estado do mellor disfrute para que o inconsciente traballe a noso favor. O cuarto paso, no teu día a día, de vez en cando vas a evocar ese exercicio, vas a evocar todo o que sentiches nese momento, ese estado de bienestar. O sea, vas a traelo ao teu presente, vas a facelo para que te xenere paz, para que te xenere seguridade. Vas a ver que a frase sae por sí sola. O mellor para metas que che costan un pouquiño máis, por exemplo, como é deixar de fumar, eu o que recomendaría mellor antes do exercicio de autohipnosis é levar como 6 días nos que ti trates de facer exercicios de relaxación, nos días que ti vayas anotando os últimos pitillos que che vas a fumar, que te repitas continuamente frases como non necesito tabaco, o día tal vou a deixar de fumar, teño moi claro que deixar o tabaco é beneficioso para min, e no día que fagas o exercicio de autohipnose, antes fúmate o último pitillo, de alguna maneira sinte como ese fume entra dentro de ti,
non lle fai ben aos teus órganos internos, o sea, se consciente do que che perjudica, se fai falta, pois o mellor tes que ler algún libro sobre o efecto do tabaco no organismo, e toda unha preparación para que despois na autoignose disfrutes moitísimo máis desa sensación de xa conseguir que non necesitas o tabaco. O sea, o importante cando fagas a autoignose é que te sintas moi feliz, moi relaxado, moi orgulloso do conseguido, o sea, que xa o teñas no estado presente como un objetivo xa cumplido. Eso é importantísimo. Nada máis, amiguillos, gustaríame que me comentades que tal os están parecendo todos estes exercicios. Os vou adiantar que no próximo exercicio o que vou plantexar é unha técnica para alivio da dor. Pareceme un tema espectacular que é moi necesario traballar con vos.